o candidato por Pontevedra, Carlos Aymerich. Ben, vou, amigos e amigas, compartir unha primicia con vos. Feijó minti. E non estou falando deses barcos virtuais de Pemes, non. Estou falando de que o Partido Popular, el non quere que aparezan as siglas, din esta campaña que les poñen a Galiza por riba de todo. É falso. Eles queren facer de todo por riba de Galiza. E nós non lles imos deixar. Non lles imos deixar. Porque non queren a este país. Non queren a este país. Para eles, Galiza é un negocio. España como problema, Galiza como chollo, decía un amigo meu e tiña ben razón. Non queren a este país porque non se preocupan polos galegos e polas galegas. Cando ven saúde, eles ven negocio para as súas empresas amigas. Cando ven o ensino, non ven a oportunidade de que este país haya adiante, ven negocio para as súas empresas amigas. Cando ven servizos sociais, non ven a exclusión, non ven a pobreza que les fixeron medrar nestes anos. Ven negocios para as súas empresas amigas, empezando pola empresa da irmá do señor Feijó. Hai que decilo, hai que decilo. Amigos e amigas, somos nacionalistas galegos. E somos nacionalistas galegos porque lle queremos a este país, porque amamos a este país, porque é a nosa razón de ser. Pero para nós Galiza non é un ente abstracto, non é un ideal. Galiza é a terra ben concreta, é a lingua ben real, e sobre todo Galiza é cada un dos homes e das mulleres, cada unha das persoas que viven neste país. E por iso para nós atender as necesidades da xente a través de servizos públicos de calidade para todos é tamén a nosa razón de ser. Demostrámolo cando estivemos no goberno, demostrámolo desde os concellos nos que estamos, onde non se recortan os servizos sociais, demostrarémolo a partir do día 21. Hai dous modelos de país, o do empobrecemento, o da exclusión, o da desigualdade, e o modelo dos nacionalistas, o da solidariedade, o de que ninguén quede no camiño, o de todos xuntos para sacar este país adiante. Ese é o noso modelo, esa é a grande diferenza. Por iso, amigos, eu vos digo que Feijó, aínda que minta, non vai dimitir. Témolo que dimitirnos o día 21 votando Bloque Nacionalista Galego. O nacionalismo é a solución, o BNG é a solución. En Bloque Podemos, adiante.